Unha velliña que vivía nunha casa da aldea. Un día recibiu unha carta. A neta ía casar e quería invitala á boda. A avoa púxose tan contenta que botou a andar axiña por non chegar tarde. Mentras ía camiñando atopou ao lobo e díxolle: Avoiña, voute papar. Non me comas, lobo, ti non ves que estou moi flaquiña. Vou á boda da miña neta, alí comerei tarta e ricos doces. Cando volva xa estarei máis gorda. O lobo pensou que a avoiña era todo ósos e deixouna ir. Pois váiase, pero aquí quedarei esperando. Au! A avoiña atopou un oso que lle dixo: Avoiña, voute papar! Non me comas, oso, non ves que estou moi flaquiña? Vou á boda da miña neta, alí comerei tarta e ricos doces. Cando volva xa estarei máis gorda. O oso pensou que era todo coito e deixouna ir. Pois váiase, pero aquí quedarei esperando. Xa case no final do camiño atopou un león e díxolle: Avoiña, voute papar! Non me comas, león, ti non ves que estou moi flaquiña? Vou á boda da miña neta, alí comerei tarta e ricos doces. Cando volva xa estarei máis gorda. O león quedou pensando que a velliña era todo aire e deixouno ir. Pois váyase, aquí lle espero. Cando xa era noite, a avoiña chegou á casa da neta asustada e contoulle todo o que lle pasara. A neta díxolle que non se preocupase e como era tan tarde foron a durmir. O seguinte día celebraron unha boda cunha gran festa rachada. Pasárono de maravilla, comeron e bailaron ata altas horas da madrugada. Que eu traio unha borracheira. Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Cada día máis linda, cada día. tres velas que estaban agardando no camiño entroulle un pouco de medo. Entón a neta foi correndo á horta e cortou a cabaza máis grande e abriulle unha porta pequerrecha. A velliña meteuse dentro da cabaza e a neta botouna a rodar polo camiño. Ao pouco pasou por onde estaba o león, que preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aquí unha velliña? A avoa, dentro da cabaza, respondeu: Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. Non vin vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O león quedou pampo e a avoa seguiu rodando. Mais adiante estaba o oso, preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches unha velliña? A avoa desde dentro da cabaza contestou: Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O oso quedou pasmado e a avoa seguiu rodando. Ya case está chegando a casa e atopou o león e preguntoulle: Cabaza, cabaciña, non viches unha avoiña? E a avoa desde dentro da cabaza contestou: Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O lobo quedou abraiado e a avoa seguiu rodando. A velliña chegou a casa toda contenta por ter burlado o lobo, o oso e o león. E as tres feras, fartas de esperar horas e horas, quedáronse a dormir no camiño e soñaron con cabazas faladoras.